El secretario general de los socialistas gallegos se desplazó esta mañana hasta los límites de los concellos de Montederramo, Maceda y Parada de Sil para pedir a la Xunta que constituya un gabinete de crisis ante esta oleada de incendios. Un gabinete de crisis para abordar a dramática situación que están vivindo centros de aldeas e dúcias de concellos. É necesario crear un gabinete constituído por a Consellería de Medio Rural, a Consellería de Presidencia e a Consellería de Medio Ambiente. Un gabinete de crisis que poña en marcha como primeira medida, mañá mismo, a posta en marcha do 100% de medios que ten a Xunta de Galicia para parar este drama. Los socialistas sí constituirán un gabinete de crisis con sus alcaldes para evaluar la situación y poner freno a esta lacra incendiaria. Que o Partido Socialista en esta provincia vai a constituir un gabinete cos seus alcaldes, cos seus diputados, para tratar de axudar e dar transparencia e poñer en marcha todas as medidas posibles. Lle recordo ao presidente Feijóo cando enseñaba os mapas da NASA no ano 2006 e pasou de enseñar os mapas da NASA a ocultar os mapas da Consellería. Este lume non está nin recollido hoxe na página web da Consellería. Manuel Vázquez acusó a la Xunta de tener medios humanos y materiales sin utilizar. El PSOE calcula que este año han ardido 20.000 hectáreas, 10.000 en la última semana. Máis de 20.000 hectáreas levan pasto de lumes. Pero o máis grave, nos quedan por diante polo menos de días moi parecidos meteorológicamente ao que está pasando. E non é normal que nin o presidente, nin o goberno galego este dando a cara nin dicindo o que pasa. De falta de medios habló también el alcalde de Parada de Sil, Francisco Mahíde, que recalcó el oscurantismo de la Xunta a la hora de reconocer los fuegos, como el que afecta a su concello, que no aparece en ningún lado. Este lume que estades vendo, ou que estamos vendo todos, o domingo pola mañán non pasara ao Concello de Parada de Sil, se mantiña dentro do Concello de Montederramo e estaba prácticamente apagado. O domingo pola noite este lume quedou prácticamente apagado e por falta de unhos retés que evitaran ao reavivarse do lume co renacer do día e co calor, temos o que temos agora mismo. Polo tanto, denunciar a descoordinación que eu creo que é produto de ignorar a realidade, non?